Ola rapaces, son María Canosa e entre as cousas que máis me gusta facer está de xuntar palabras para inventarme historias que ás veces vos podedes ler e tamén a de xogar coas letras para inventar palabras ou facer palabras nun programa da TVG. Ben, souben que estades enleados nunha actividade que se chama 21 días co galego. Eu dende aquí quero darvos toda a forza do mundo para que a levedes adiante, pero tamén pedirvos un favor, é que convertades eses 21 días en todos os días da vosa vida, que esteades todos os días co galego, como mínimo 21 séculos máis, porque o seu futuro está nas vosas mans. Así que, parabéns, ánimos e biquiños a todos para repartir.